A secretaria de Estado de Igualdade contra a Violencia de Xénero, Ángela Rodríguez, visitou esta mañá Vilagarcía para manter un encontro de traballo co alcalde da vila. A reunión tiña como obxectivo analizar as posibles medidas a tomar nas vindeiras datas en favor da igualdade e contra a violencia de xénero. Precisamente, esta última problemática é a que máis preocupa. É un problema que non soamente temos que atender cando chegan as asasinadas. Estábamos revisando os datos. Neste ano, soamente na provincia de Pontevedra, houbo 683 chamadas ao 016. Isto quere dicir que hai máis de 600 mulleres que precisaron axuda e que, dende logo, chamaron e intentaron ser atendidas. Outro dos datos máis preocupantes é que a hora de conciliar case un 80% das excedencias son pedidas por mulleres. Casi un 80% das excedencias que se collen por coidados en Galicia, no noso país, son collidas por mulleres, para coidados formais, é dicir, porque non queda outra que coidar de alguén, ben sexa un fillo, unha filla, unha nai que enferma, unha avoa que rompe unha cadeira, non? Que estamos tan acostumadas a este tipo de situacións. A secretaria tamén criticou a Xunta de Galicia pola situación da sanidade na autonomía. Ángela Rodríguez reclama máis apoio aos plans de corresponsabilidade, uns plans aos que o Goberno do Estado destina en Galicia 10 millóns de euros. Nos pensamos que isto ten que ser servicios públicos e ten que existir a posibilidade de que unha muller poida traballar ao mesmo tempo ser nai. Para isto sirve o plan corresponsables, que, como digo, para Galicia son 10 millóns de euros ao ano. Aproveitando a visita, a secretaria tamén quixo mostrar o seu apoio ao Festivala tras os ataques sufridos contra as súas exposicións. Creo que o que estamos a vivir é unha reacción machista aos avances das mulleres, pero temos unha mala noticia para todos estes machistas. O feminismo é imparable. Vémolo en colectivos como son o de Lilith, que son capaces de sacar adiante ese festival. Dende o Concello agradeceron a visita da secretaria, así como a loita feminista do Goberno Central, pero especialmente por achegarse á exposición e á celebración do festival. Porque eu teño claro que non son actos vandálicos. Levamos moitas exposicións en Vilagarcía e nunca houve problema con ningunha. E teñemos con festivala en dúas ocasións. Por qué? Pois porque é unha reivindicación do feminismo, do empoderamento das mulleres. Eso parece que a algúns lles doe. Parece que a algúns partidos lles doe todavía máis. O encontro tivo lugar tras a aprobación de dúas medidas para loitar contra o machismo. A nivel estatal, a lei do solo sí é sí, e a nivel local, no Concello de Vilagarcía, a aprobación do cuarto plan de igualdade.